El vino es la producción agraria más importante en la zona de Valdeorras, una comarca que cada año aumenta no solo el volumen de su producción, sino la calidad de la uva que cultiva. Una de las claves está en que desde la denominación se está apostando por la reconversión varietal, recurriendo a las variedades tradicionales gallegas, como Godello y Mencía, que no solo aportan una mayor calidad a estos caldos, sino que permiten también una mayor salida en el mercado. Son viños que hoxe en día acceden aos mercados internacionais e que é a senda que ten que seguir o viño en Galicia. Das cinco denominacións de orixen, as cinco nestes momentos están neste camiño de mellora de calidade, de reconversión varietal. Eu penso que o viño galego ten un gran futuro por se sigue nesa senda de calidade e de diferenciación. Para favorecer la labor de los viticultores en toda Galicia, la Consellería de Medio Rural ha puesto en marcha un plan de mejora de infraestructuras y accesos a los viñedos que en A Rúa el conselleiro se comprometía a impulsar. Desde as administracións temos a obriga de apoiar ao bon facer dos colleiteiros e das adegas destas denominacións que están traballando na boa dirección. Non lles quepa dúbida que vamos a seguir nesa liña. Temos que favorecer todas aquelas iniciativas que extraigan valor engadido do noso medio rural, e esta é unha iniciativa sen dúbida clara para apostar desde a administración.